Hoxe imos falar dunha banda deseñada que se titula A Predición da Loi, a vendamán de Cumio Editorial, e o seu autor é David Lorenzo, un ilustrador que vive en Ourense e que nesta historia pois mestura un pouco parte da nosa mitoloxía, porque fala do nubeiro, fala do urco, e a protagonista é unha rapaza que se chama Aloia, que ten 15 anos, e que logo da predición dun druida, pois vai ter que ir, non é que vaya ter que ir, é que decide ir atrás dese urco que está molestando a toda a súa aldea, que fai desaparecer xente, e ela pensa que, bueno, que pode solucionar o problema. Así que a través desta aventura imos coñecer tamén un pouco da nosa mitoloxía.